Tres encarapuchados asaltan de forma moi violenta unha casa en Meis para roubar. Aconteceu a primeira hora desta mañanciña cando os donos da vivenda saían para traballar. Pistola e man obrigaron a parella a entrar de novo na propiedade. Atáronos con bridas e obrigáronlles a entregar os cartos que tiñan. Tanto o home como a muller foron agredidos con violencia extrema. Ela mesmo foi rociada con gasolina. A Xunta habilitará un hospital de día oncohematolóxico no Hospital do Barbanza. A nova unidade dará servizo a máis de 600 pacientes ao ano, evitando o seu desprazamento ao Clínico de Santiago. A Corporación Pobrense aprobou por unanimidade as partidas a incluir no post social da Deputación da Coruña. Son máis de 50.000 euros. Destinaránse aos programas de comedor sobre rodas, cesta da compra, axudas de emerxencia e vivenda social. Familias de rapaces con autismo denuncian a súa preocupación polo futuro incerto que se lles aveciña ao rematar a súa etapa escolar. Son ata 10 mozos da comarca do Salnés e Pontevedra que nestes momentos non teñen garantida unha praza nun centro de día para adultos. A Xunta ofrécelles como solución un centro en Nigrán, unha proposta que rexeitan. O interior da provincia de Pontevedra é o protagonista da nova campaña de promoción turística da Deputación. Hoxe foi estreada por primeira vez en territorio pontevedrés, algo máis dunha semana antes da súa presentación na Feira Internacional de Turismo de Madrid, Fitur. Baixo o lema Cando volves, o proxecto pon en valor as experiencias e atractivos turísticos dos 61 concellos da provincia. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con ese asalto violento a unha parella en Meis. Tremenda noticia coa que arrancamos hoxe as novas. Tres encarapuchados asaltan de forma violenta unha casa en Meis para roubar. Aconteceu a primeira hora desta mañanciña cando os donos da vivenda saían para traballar. Pistola en man obrigaron a parella a entrar de novo na propiedade. Atáronos con bridas e obrigáronlles a entregar os cartos que tiñan. Tanto o home como a muller foron agredidos con violencia extrema. Ela mesmo foi rociada con gasolina. Recupéranse no hospital. Eran as 5:30 desta madrugada cando tres homes encarapuchados asaltaban esta vivenda situada na parroquia de Paradela, en Meis, para roubar. Nese intre, a parella que vive na casa saía para traballar. Foron abordados polos homes que os obrigaron a regresar ao interior da vivenda. Unha parella, cando saía para traballar, foi abordada por tres encapuchados, descoñecidos, con luvas, e, bueno, pues que lle roubaron cartos en efectivo que tiñan na súa vivenda e ademais que emplearon unha violencia moi importante fronte ao home, mas fronte á muller. Dentro da casa, os asaltantes que portaban unha pistola ataron con bridas a parella. Ambos foron brutalmente agredidos e a muller mesmo foi rociada con gasolina. Tanto el hombre como la mujer fueron brutalmente golpeados y ella además rociada con gasolina. Fue amenazada también con una pistola que no se sabe todavía si era real o simulada. En este momento ambos están ingresados en un centro hospitalario para recuperarse de las lesiones sufridas. O subdelegado do Goberno en Pontevedra amosaba esta mañá a súa consternación co acontecido. Cualifica de extrema violencia as escenas que se viviron dentro desta propiedade. Los hechos se han producido con una extremada violencia y no tienen precedentes recientes ni encajan en los parámetros de delitos similares en robos en viviendas en los últimos años en la provincia. Tamén amosa a súa consternación con este episodio a alcaldesa meisina que non agochaba hoxe a súa sorpresa ante feitos como estes. A verdade que me estremeceu porque non me imaginei que eso pudera acontecer no meu concello e ademais sorprende, non? Que sorprende que eso que lle pasa un veciño teu e da por riba, bueno, pues que a esas horas da mañán, cando todo o mundo, pues moita xente está aínda descansando e outra xa está activa traballando, pero que saes para traballar e que te atopes alguén na porta da tua casa, a verdade que sorprende moito. Marta Giraldez apuntou tamén que esta mañá tentou contactarse en éxito co home agredido. Eu tratei de contactar co home de quen dispoño o teléfono e está o teléfono apagado
e bueno, que iso é unha parte importante, que están sendo tratados, e a segunda parte importante e na que temos que confiar é que a Garda Civil está a facer o seu traballo para tratar de localizar e deter estas persoas. Un operativo da Garda Civil que se prolongou durante toda esta xornada en toda a contorna da Arousa na procura destes 3 individuos con controis policiais en distintos puntos da comarca. A media mañá os axentes abandonaban esta vivenda, como están a ver nas imaxes, con distintas bolsas que poderían conter probas ou indicios que axuden a coñecer máis detalles do móvil que se atopa detrás deste brutal asalto. Polo de agora non se descarta ningunha hipótese. A presión veciñal rematou coa ocupación dunha vivenda en Combarro, no concello de Poio. O pasado venres 2 persoas entraran pola forza na casa actualmente deshabitada e propiedade do Sareb. La casa vacía lleva desde el 10 de diciembre y con los carteles desde el 26, 27 más o menos. O sea, ellos vieron los carteles, vieron que era de un banco e se metieron dentro. Reventaron todas as cerraduras de toda a casa entera. Aínda que non tiveron problemas cos ocupas, a preocupación foi estendéndose entre a veciñanza. Moitos temían que a vivenda se convertera nun foco de delincuencia. Outros que o episodio se repetira noutras casas deshabitadas da zona. Acabamos de heredar esta casa, mi padre falleció hace unos años, y estamos mi hermano y yo me he venido de Vigo, yo vivía allí y me he venido por aquí porque quería estar tranquila y quería tranquilidad, y ahora me encuentro en estas circunstancias, que no puedo dormir por la noche, que tengo que cerrar, yo trabajo y estoy fuera muchas horas y yo tengo miedo. Es compartido con otras 2 viviendas, una propietaria es esta, Rocío, de esta casa, y no estamos tranquilos con esta gente en el pueblo. Que hai máis casas vacías, bueno, aquí está habendo roubos, a verdad que isto non pode ir para diante, se non estamos mal. Hoxe os veciños concentráronse ás portas da casa para protestar pola ocupación. Un centenar de persoas atenderon a convocatoria durante a que se viviron momentos de tensión, especialmente cando a muller saiu ao balcón da casa para gravar os manifestantes. Finalmente, un grupo de veciños conseguiu entrar na propiedade. Entre eles estaba o alcalde de Poio. Ángel Moldes falou cos 2 ocupas e convenceunos para abandonar a vivenda. E o que lle transmitimos foi que o mellor para todos era que abandonaran a casa, porque o que iba a ocurrir é que se iba a crispar máis, que aumentaba a crispación, e un pouco accederon a irse. Tamén o que lle pido é un chamamento ao goberno do Estado, é que estas situacións se complican e cada vez está máis na actualidade, e hai que facer leis donde nos permitan ter a seguridade aos propietarios de que se ocupan unha vivenda, independente de quen sea, que non poida ser ocupada de calquer maneira nin pola forza. A parella marchou da propiedade nun taxi entre os apupos dos veciños ali concentrados. Moitos manifestaron o seu alivio, entre eles a propietaria da casa contigua. Non pensaba de verdad que isto se iba a solucionar hoxe, pensamos que iba a ser un proceso moi largo. Nada, darlle gracias á alcaldía, a policía local que nos apoyou en todo momento, a Guardia Civil que veu hoxe, a toda esta xente que deixou a súa vida para axudarnos. Tras a marcha dos ocupas, a empresa de seguridade contratada polo Sareb e o representante do Banco Malo na provincia iniciaron o cambio das fechaduras e a instalación dun equipo de alarma e de portas de seguridade. Unha semana despois da aparición do cadáver dunha muller na praia da Arnela en Porto do Son, a autopsia confirma a súa identidade. Trátase de Priscila Soledad Montalvo, de 50 anos, desaparecida a finais de decembro na localidade portuguesa de Esposende. Aínda que non resulta concluinte sobre as causas do falecemento, a autopsia descarta indicios de criminalidade, polo que todo apunta a unha morte accidental. A hipótese máis probable é que caese ao mar mentres camiñaba pola costa. A vítima xa foi incinerada no crematorio de Xarás, en Ribeira, en presenza dos familiares que se desprazaron ata a localidade. José Carlos Eirín, condenado polo crime machista de Jéssica Méndez en Barro no 2022, solicita ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia a súa absolución. O home fora xulgado pola Audiencia Provincial de Pontevedra no 2024 e finalmente condenado a 22 anos de cadea por asasinato. Considerouse probado que Eirín estaba obsesionado coa súa vítima e que de xeito premeditado decidiu embestir o vehículo de Jéssica co seu cando estaba parada nun cruce. Agora, ante o Alto Tribunal Galego, Eirín defende que o máis
máis probable é que ese día quedara dormido ao volante dese vehículo, polo que non viu o coche ata o momento do impacto. Pola súa banda, o seu abogado asegurou que non houbo ánimo de matar, pero sí indefensión, xa que non se lle permitiu declarar ao final do xuízo. Por iso pide a absolución do seu cliente ou a nulidade da sentenza. En canto á Fiscalía e a acusación particular, cualificaron como unha cacería absoluta a actitude de Eirín Carayésica. Defenderon que non hai motivos para mudar a condena e solicitan que se manteña a pena de 22 anos de cadea. A Xunta habilita un hospital de día oncohematolóxico no Hospital do Barbanza. A nova unidade dará servizo a máis de 600 pacientes ao ano. Vai evitar o seu desprazamento ao Clínico de Santiago. A Xunta de Galicia vende a anunciar a creación de unidades oncohematolóxicas de día nos hospitais do Barbanza e DC. Así, o Sergas destinará este ano preto d1,5 millón de euros para a posta en marcha destes hospitais de día, con maior esforzo inversor no Barbanza, posto que será preciso construir un novo espazo para albergar o servizo. As previsións que manexa a Consellería de Sanidade é que a nova unidade de Ribeira atenda a uns 640 pacientes ao ano, tendo en conta a taxa de incidencia do cancro e a poboación da comarca. Ali terán acceso a tratamentos ambulatorios relacionados con doenzas oncolóxicas e hematolóxicas, como quimioterapia ou transfusións, sen necesidade de desplazarse ata Santiago nin de hospitalización prolongada. Con esta iniciativa, a Administración Autonómica busca unha mellora da calidade de vida dos doentes que poden recibir atención médica sen interromper significativamente a súa vida diaria. A posta en marcha destas unidades permitirá, ademais, a inclusión de programas de prevención e detección precoz, así como servizos de apoio psicosociais e terapias. Seguimos a falarlles de sanidade. O Goberno de Outes solicitará ao Sergas que manteña a praza de Matroa no Centro de Saúde da Serra. A titular da praza, que asumía a consulta, acaba de xubilarse sen que se teña cuberta a súa vacante, polo que as usuarias do servizo vense obrigadas a desplazarse ata Noia. Dende o Executivo local descoñecen se a Xunta ten previsión de manter o servizo ou continuar coa política de recortes, como xa fixo coa consulta de pediatría, que pasou a ser compartida. Ante isto, exixen que se manteñan as mesmas condicións que ata o de agora para atender as numerosas mulleres que precisan deste servizo, posto que o municipio conta cunha poboación de máis de 6.000 habitantes. Máis asuntos. Avanza a cesión da Avenida de Compostela e do treito da Nacional 550 ata Alba o Concello de Pontevedra. Esta mañá o alcalde da cidade mantivo un encontro en Madrid co secretario de Estado de Transportes e Mobilidade Sostible. Segundo trasladou José Antonio Santano a Miguel Anxo Fernández Lores, neste momento hai un informe favorable dende demarcacións e unidades de estradas para a cesión desta vía. Só estaría pendente da autorización definitiva por parte da Dirección Xeral de Estradas. O compromiso do secretario de Estado é formalizar esta cesión no menor tempo posible. Pero o Concello este é un avance significativo. Non en van, recordemos que este trámite permitiría axilizar a construción da variante de Alba. Outro tema que estivo sobre a mesa nesa reunión foi o estado actual do proxecto para rematar o Paseo Marín. Segundo o secretario de Estado, a intención é retomar as xuntanzas entre os ministerios de Transición Ecolóxica e Transportes para enfocar definitivamente este proxecto. E o Partido Popular de Pontevedra reclamará no vindeiro pleno melloras para a Policía Local da cidade. A formación pide un incremento do cadro de persoal, que se respecten os seus dereitos laborais e que se lles dote dos medios axeitados para que poidan garantir a seguridade cidadá. La realidad es que no hay dinero para mantener los vehículos de nuestros policías, pero sí para montar y desmontar el skatepark de Reina Victoria a golpe de 12.200 euros de todos los pontevedreses. No hay dinero para la policía, pero sí que lo hay para gastarse 20.000 euros al año en el alquiler de unos terrenos para una inexistente planta de compostaje. Esto es cuestión de prioridades del señor Lores, al que yo le voy a decir desde aquí que llegó la hora de cuidar a quienes nos cuidan.
Para os populares, as condicións nas que se atopa o corpo están a provocar unha fuga de policías locais cara a outros municipios. Segundo Pepa Pardo, con datos dos representantes sindicais da policía, actualmente hai 10 solicitudes de traslado que se sumarían aos preto de 20 axentes que xa marcharon de Pontevedra nos últimos anos. A concelleira popular recordou que o corpo conta na actualidade con 25 prazas vacantes que supoñen o 20% dos postos en cubrir e destacou a incapacidade do goberno local de sacar adiante unha nova relación de postos de traballo ou un plan de igualdade. O interior da provincia de Pontevedra é o protagonista da nova campaña de turismo da Deputación. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Continuamos aquí nas Novas en Canal Rías Baixas. A ampliación de chan industrial constitúe o principal reto do goberno rianxeiro para este exercicio. Xunto a este, a creación dun centro de día e a mellora da xestión da recollida de residuos son os obxectivos máis destacados para este 2025. Tras pechar o ano 2024 cun bo balance inversor, especialmente no que se refire á dotación de servizos básicos, o Concello de Rianxo afronta o 2025 con 3 grandes retos. O principal, a creación de chan industrial, que actualmente se atopa esgotado, a pesar do grande interese das empresas por asentarse na localidade. Prever avanzar en dotarnos dun novo chan industrial, porque efectivamente o polígono xa esgotou toda a súa capacidade de crecemento, pero non agotou a súa capacidade de acollida de empresas Rianxo, non? Moi ao contrario, cada día o que nos atopamos é con maior interese por parte de distintas empresas para afincarse na nosa zona, entón, bueno, temos esa misión por diante tamén, non? Dende o goberno local marcanse tamén como obxectivos no presente ano a consecución dun centro de día para Rianxo e a renovación do servizo de recollida do lixo. Temos, por suposto, o reto de avanzar na consecución dun centro de día para Rianxo, estamos poñendo todo da nosa parte para que así sexa, e estou convencido que se darán avances moi importantes nos próximos meses, non? E temos tamén outro reto fundamental que compartimos con todos os concellos do país, que é afrontar o que ten que ver coa renovación do servicio de recollida do lixo, non? Tanto no ámbito do servicio en sí, como no ámbito da xestión interna do mismo, da ordenanza fiscal que o regula, etcétera, etcétera, non? Houve cambios recentes moi importantes, tanto que ten que ver con Sogama, que foi de sobra conocido, que tanto tamén no ámbito xurídico coa aprobación dunha norma estatal que obliga a todos os concellos a levar a cabo cambios importantes. Temos a independente tamén, a implementación do colector marrón. Temos, en definitiva, unha serie de retos, pero que tamén son unha serie de oportunidades para no ano 25 afrontalas con decisión e renovar o servizo con todo o que eso implique, non? A Corporación da Pobra aprobou por unanimidade as partidas a incluir no postsocial da Deputación da Coruña. Son máis de 50.000 euros. Vanse a destinar aos programas de comedor sobre rodas, cesta da compra, axudas de emerxencia e vivenda social. O Concello da Pobra destinará aos preto de 60.000 euros do postsocial da Deputación da Coruña a seguir sufragando 4 programas que ten en marcha dende hai anos o Departamento de Servizos Sociais en beneficio dos colectivos máis vulnerables ou en risco de exclusión social. Un programa deles le chamamos Comedor sobre Rodas. Este programa consiste en levar diariamente en liña quente comida elaborada no mesmo día a persoas a seus domicilios. Este programa ten uns obxectivos, ten varios obxectivos, non só pois que teñan unha boa alimentación esas persoas que o precisan por múltiples cuestións, porque viven solas ou porque seus fillos traballan e nese momento non os poden atender, sino que tamén nos sirve para pois un pouco ver se pasou algún tipo de incidencia en esas persoas que podan vivir solas. Como ben dicen, é unha liña quente, un catering que levamos todos os días, que consiste pois en 2 pratos e postre adaptado pois ás necesidades de cada persoa. Despois, dentro deste apartado, temos outro programa que é a cesta da compra. Nos levamos mensualmente unha cesta da compra que abarca todo tipo de produtos, tanto en fresco como produtos de almorzo, de limpeza, etc., pois a familias que non só precisan, sino que tamén forman parte de outros programas de intervención
dentro da Concellaría de Servicios Sociais. Ademais destes dous programas, resérvanse partidas para as axudas puntuais de emerxencia, así como o alugueiro da vivenda de emerxencia social. As axudas de emerxencia son axudas económicas que a que teñen dereito pois persoas que están pasando pois unha situación determinada, concreta, pois de apuros económicos e que ao mellor pois non poden facer frente a un alugueiro ou outro tipo de cuestións como é comprar unhas lentes, uns audífonos, pagar recibos de a luz, etc. E despois, por último, tamén levamos o que é o alugueiro da vivenda de emerxencia social. O financiamento destes 4 programas ascende a 62.000 euros, dos que a Deputación achega 57.000. Familias de rapaces con autismo denuncian a súa preocupación polo futuro incerto que se lles aveciña ao rematar a súa etapa escolar. Son ata 10 rapaces da contorna do Salnés e Pontevedra que nestes momentos non teñen garantida praza nun centro de día para adultos en Vilagarcía, porque o de Bata está xa ao límite da súa capacidade. A Xunta polo de agora ofrécelles como solución que os mozos, todos eles de entre 18 e 21 anos, acudan a un centro de Nigrán, unha proposta que as familias rexeitan. O futuro debuxas incerto para de familias de rapaces con autismo do Salnés e Pontevedra que están a piques de rematar a súa etapa no Colexio de Educación Especial. A partir dos 21 anos pechase ese ciclo escolar e para poder seguir recibindo as atencións que precisan deberían conseguir praza nun centro de día. O problema é que o que teñen máis preto é o que a Asociación Bata xestiona en Vilagarcía, que está ao límite da súa capacidade. O paso lóxico, unha vez que terminan a etapa de educación, é pasar a un centro de día na etapa de adultos, porque as persoas con autismo, como calquera outra discapacidade, non é unha vez que terminan a educación son adultos e xa levan unha vida adulta, non, eles necesitan as terapias, eles necesitan que sigamos traballando con eles toda a vida. As familias temen que a calidade de vida dos rapaces empeore se quedan sen praza e teñen que estar na casa as 24 horas do día, algo apuntan que dificultaría tamén o día a día das familias. Non é bo nin para eles, porque poden chegar a perder incluso moitas habilidades que adquiriron. Si se deixa de traballar con eles, perden as habilidades, e tampouco sería bo para os pais porque, non estamos capacitados e non podemos dedicarlle as 24 horas aos nosos fillos, porque sería malo incluso para nós psicolóxicamente non sería bo. As familias a través da AMPA Mecos de Bata xa mantiveron un encontro coa directora xeral de Persoas con Discapacidade da Xunta que como solución lles propón que estes rapaces acudan a un centro que está en Nigrán. Un centro que está a máis de 80 kilómetros de aquí de Vilagarcía, onde eles viven e onde levan a súa vida. Non podemos pretender desplazarlos todos os días a esa distancia e aparte é desarraigalos do seu lugar no que viven e non sería bo para eles. Nós non consideramos esa oferta, non nos parece aceptable. Aseguran que na Xunta non eran nin conscientes desta situación e defenden que tería que ser o goberno galego o que poña enriba da mesa alternativas viables a ese traslado a Nigrán que eles rexeitan. Tamén agradecen o apoio que están a recibir de Bata, que se compromete a crear novas prazas, algo que non sería inmediato. O que nos ofrecen é aumentar o centro de día, pero non un centro de día non se aumenta, pois creo 10 plazas máis, non, o sea, por capacidade física aí non se poden crear máis plazas porque non hai espacio. Entón Bata, pois sí, se comprometeu con nós a crear, digamos, outro centro, outro local, pero eso é algo que todos sabemos que non se vai a facer nin en 1, nin en 2, nin en 3 anos. Eso pode ser un proxecto a 5, 6, 7 anos. Polo de agora, ante a falta de solucións, aseguran que van seguir loitando. Avanzan que van recorrer o Defensor do Pobo, que tentarán levar o asunto ao Parlamento de Galicia e que solicitará unha reunión coa Conselleira de Política Social, logo do fracaso do encontro coa Directora Xeral de Persoas con Discapacidade. O interior da provincia de Pontevedra é o protagonista da nova campaña de promoción turística da Deputación. Hoxe foi estreada por primeira vez en territorio pontevedrés, algo máis dunha semana antes da súa presentación na Feira Internacional de Turismo Fitur, que se vai celebrar en Madrid. Baixo o lema Cando volves, o proxecto pon en valor as experiencias e atractivos turísticos dos 61 concellos da provincia. Cando volves é a pregunta directa coa que o novo vídeo de promoción do destino turístico Rías Baixas interpela o visitante. Unha peza que, ao igual que o resto da campaña, ten o interior da provincia como protagonista.
E partimos dun convencemento. O regato, o val, o prato do interior é tan Rías Baixas como a ría, a illa ou as bateas da costa. E todo forma parte desa provincia extraordinaria e merece ser atendido en igual proporción. O que presentamos hoxe é unha viaxe colectiva de hospitalidade, de afecto, de raíces, de sustentabilidade e equilibrio territorial do que todos nos sentimos orgullosos. Hoxe a campaña da Deputación de Pontevedra foi estreada por primeira vez na provincia antes que en Fitur, a Feira Internacional de Turismo de Madrid. O proxecto busca poñer en valor os atractivos dos 61 concellos pontevedreses, convidando a todo o mundo a desfrutar dun destino sustentable, desestacionalizado e descentralizado. Nunca antes unha campaña de turismo da Diputación fixera tan protagonista o anfitrión como o visitante. Nunca antes unha campaña provincial decidira cambiar completamente o mar das rías polo mar da beleza e sensación do interior. E nunca antes se lanzara unha campaña onde se vira con tanta claridade que as Rías Baixas están compostas por 61 concellos. Con esta campaña, a Deputación busca reforzar o liderado turístico da provincia de Pontevedra, que xa é a máis visitada de Galicia e a favorita do norte de España, con atractivos como os Rías Baixas Fest, o enoturismo, o turismo deportivo ou os castelos de Soutomaior e Sobroso. Porque Rías Baixas é un motor económico que, en canto a ingresos, no ano 24 nos reportou 3.200 millóns de euros. Rías Baixas é a aposta do goberno para que no ano 2025 destina 6 millóns de euros. Porque Rías Baixas é un motivo de orgullo territorial. E Rías Baixas é a viaxe que nunca remata, sempre volve. López adiantou que o vindeiro xoves presentarase a oferta turística das Rías Baixas en Fitur, na que as experiencias do interior da provincia e a recuperación da Bienal de Arte serán as grandes protagonistas. E a Mancomunidade de Barbanza Arousa continúa este ano coa implantación do Sistema Integral de Calidade en Destinos SICTE entre os axentes turísticos do territorio. As empresas interesadas en optar a este distintivo deben poñerse en contacto coa entidade a través do enderezo info@barbanzaarousa.gal antes do 31 deste mes de xaneiro. O obxectivo é mellorar a experiencia e satisfacción do turista, aínda que supón tamén importantes vantaxes para as empresas como a mellora da xestión interna ou o incremento da cualificación do persoal. Na pasada edición da implantación do SICTE conseguiron certificarse 49 empresas e tamén servizos en destino, representando un total de 16 oficios relacionados con turismo. Pois así rematamos de contado nova edición do programa Falemos. A actualidade continúa, xa saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.